Dentro del ciclo Otra forma de hacer iglesia, promovido por la Unidad Pastoral de San Francisco Javier y Nuestra Señora del Pilar, a propuesta de su párroco y actual vicario episcopal territorial del área de La Coruña, don Severino Suárez Blanco, hoy nos acercamos al mundo de la pobreza y de las necesidades básicas sin cubrir. Para ello, nada mejor que poner en valor a Cáritas, organización eclesial reconocida por todos, en donde se hace iglesia intentando paliar, en la medida de lo posible, los principales problemas sociales como son la pobreza, la atención a la familia y a la infancia, personas sin hogar, el desempleo, dificultad de acceso a los alimentos, etc. Resumidos todos en las desigualdades sociales. Todo ello basado en la doctrina social de la Iglesia Católica. Para comprender e intentar ayudar a esta labor social, María Jesús Castro, directora de la Radio Galega na Coruña y felizmente jubilada, coordina esta charla entre componentes de Cáritas Parroquial, la presidenta de Cáritas Interparroquial y nuestro párroco. Hola, benvidos, benvidas a esta canle de comunicación para dar información sobre o traballo que se fai nesta ocasión en Cáritas. E que se fai para Cáritas, pero dende as parroquias, porque moitas veces pensamos nas parroquias e pensamos sempre en actos litúrxicos, non? Nunca pensamos, ou moi poucas veces, pensamos na solidaridade, na axuda aos que menos teñen, na axuda esa que desas persoas que chegan como primeira porta de entrada nun país, pois veñen ás igrexas buscando orientación e tamén, porque non, esa axuda. Hoxe connosco está don Severino Suárez, que é o párroco aquí en San Francisco Javier, no Pilar e no Nadal do Señor de Bens. Ademais, don Severino é vicario episcopal e un dos 3 canónigos da colexiata Santa María do Campo. Traballo a vostede non lle falta, don Severino? Pois non, teño máis do que podo. Como se pode facer igrexa dende Cáritas? Hombre, eu creo que o primeiro de todo, cando ven, como dicías, alguén por aí que non conoce o país e todo eso, eu creo que o primeiro de todo é a acollida. Escoitar e ver un pouco, situarnos con esas personas, eu que este un pouco ao alcance das nosas posibilidades, porque a veces veñen cousas que a nos exceden totalmente. Eso non quita que nós non podamos ser amables con esas personas, poñernos por uns instantes no seu lugar, e ver pois se traen nenos pequenos, se son personas que traen algunha persona maior, pois onde van dormir, se ten alguén que os acolla, e se non, pois o primeira parte é esa parte humana. Despois, cando xa teñen un pouco iso solucionado, aínda que sea provisionalmente, ofrecerlle de comer. Nós temos sempre ao noso alcance facilitarlle uns vales que temos para a cociña económica. Dicimoslle onde está, que hai que coller un tupper, entonces levar a casa ou comer nalgúna dos lugares onde a cociña económica reparte. Pois esas persoas nunca din que non á axuda da cociña económica. E despois entra en xogo outro tipo de axudas, como pode ser as Cáritas parroquiales ou, no seu momento, a Cáritas interparroquial. Falamos de Cáritas e connosco hoxe está Loli Rivas. Ela é directora de Cáritas da Coruña e tamén é de Arteixo. Loli, a verdade é que non é un traballo nada doado, non? Bueno, eu creo que non me deron un cargo, senón unha carga. Pilar marchou para Santiago e puxome aí. Eu fíxeme cargo deso así un pouco inconsciente, porque se chego a ser consciente, escápome correndo. Porque ademais eu estaba en Cáritas en outra faceta que era apoio aos maiores e de pronto encontreime con que Cáritas é moito máis que os maiores. Aprendín, ou estou aprendendo algo máis. Porque hai que decir que Loli Rivas sustituiu no cargo a Pilar Farjas, que foi durante varios anos a responsable, que agora evidentemente sigue en Cáritas, pero xa dende outro, digamos, dende outra panorámica, non? Que é Santiago, e colle xa outras responsabilidades. Pero ela, Loli, cando te deixou no cargo, cando como sustituta, dixo, evidentemente nos cargos sempre se necesita un pouco de rodaxe, pero Loli vai no facer moi ben, porque está moi metida, moi implicada en todo o traballo de Cáritas. En todo caso, cando pensamos en Cáritas e cando pensamos na Iglesia, que conexión vemos? Home, eu creo
que Cáritas en realidad é axuda humana a outras institucións e a outras cousas que non poden chegar. Entonces aí é onde estamos Cáritas como iglesia, pero axudando sempre. Entonces é a parte que eu creo que é máis importante. Hai moitas institucións, en Coruña hai cerca de 60 organizacións solidarias, pero Cáritas é unha que ten ese cariz e iglesia e intenta chegar a onde outras non poden chegar. Hai unha cousa, Loli, que a min que me choca moito e é que Cáritas, a pesar do inmenso traballo que fai, non é tan coñecida como outras asociacións, como unha desas outras 60, porque a Coruña é unha das cidades máis solidarias de toda España. Na nosa, aquí na Coruña, na cidade da Coruña, hai nada máis e nada menos que 60 asociacións. E Cáritas non é tan coñecida. A que o podemos achacar? A que se levou sempre con moita discreción de preservar o mellor esa identidade das persoas? Eu creo que sí. Cáritas foi a iglesia humilde. Entonces non se coñecía, non se relacionaba tanto, non se poñía. Ahora estánse facendo algo máis. Estamos salindo na prensa, estamos dicindo un pouco o que facemos, estamos pedindo, seguimos pedindo, pero creo que pasou eso, que quedou como un pouco apartada. Non porque a xente de Coruña non colaborase, que a xente de Coruña eu quedei abraiada da cantidad de colaboracións que temos, porque hai xente que deixa hasta os pisos nos están dando a Cáritas. Pero, sin embargo, creo que quedou unha Cáritas moi humilde. Moi humilde no sentido que a xente coñecía pouco. É a impresión que me dan a mí. Ahora, eu creo que a poñerte máis valor, poñer na prensa, todo eso, pois con YouTube e con todas estas novas cousas, pois estáse coñecendo máis. A cantas persoas, non sei se temos ese dato, podería axudar Cáritas o ano, así a nivel de Coruña e Arteixo, porque ao final... Bueno, eu teño un pouco dividido as Cáritas en Coruña, porque as Cáritas en Coruña, as Cáritas interparroquiais, temos distintas facetas. Tenemos atención primaria, en donde fixéronse o ano pasado 13.506 intervencións para axudar a 837 familias. Temos o programa, bueno, aí tamén temos a intervención en 5 viviendas que temos na Coruña, en donde acollimos o ano pasado 18 familias e 63 participantes. Logo temos o programa de Acompáñote, que é o que está basado na soledade das maiores. Preocupounos a xente que morría sola e que estaba sola. Entonces aí empezamos no ano 2018, xa axudamos a 900 e pico personas e mensualmente estamos traballando con 400 e pico personas todos os meses. É un programa que non se coñecía, pero, por exemplo, a través das antenas que fixemos, que foi polos barrios entregar cartéis nas peluquerías, nas farmacias, nas panaderías, desa xente que estuvese sola que nos avisasen. Pois a partir de aí estamos traballando con 400 personas todos os meses. Fanse, por exemplo, 500 chamadas de teléfono todos os meses. Acompáñaselle ao médico, a consultas, resolvenselle problemas. Bueno, é un programa descoñecido totalmente, pero que, bueno, aparte deso, temos aí 2 viviendas para maiores de 65 anos, unha con 12 personas e outra no Burgo con 7 personas. Entonces, eran cousas descoñecidas. Logo, o que para mí é moi importante é o Centro de Formación Violetas, en donde se deron 17 cursos o ano pasado, 17 cursos de formación con 189 insercións laborais. Hai moita xente que ven, demandaron empleo 700 e pico persoas. Participaron en accións formativas 200, en prácticas en empresas 123. Estamos conseguindo que as empresas se involucren moito e que nos collan a xente, porque faltan, por exemplo, no polígono de Pocomaco 500 empleados. Entonces están involucrando, deixanos facer formación. Ahora mesmo acabase de facer un curso en Alcampo que nos fixeron elas con 15 persoas que xa moitas xa están traballando. O mesmo Alcampo nos lo pediu. Entonces
as insercións laborais tamén a nivel de ofertas de empleo, bueno, non se estou falando de máis, No, nunca se fala de máis cando é un tema tan sumamente interesante, porque eu estou sacando en conclusión que tamén Cáritas neste sentido é un aval, é dicir, non é igual ir a pedir traballo unha persoa que non ten un referente a que estea formada en Cáritas e que teña ese aval de Cáritas. Claro, e que, por exemplo, desos cursos que se fixeron, hai 189 insercións laborais, que esa xente xa está traballando, con un traballo fixo que o seu pan de todos os días. Entonces, por exemplo, de menos pasa en Centro Hogar, xente que necesita empleadas do hogar, hai moita xente que solicita. O ano pasado, por exemplo, hubo 143 ofertas de empleo, xente que nos pedía, e se insertaron 106 persoas. Entonces, sempre tes o aval de que son persoas que intentas que señan coñecidas, que teñan unha referencia e demais. Despois, outra cousa que a mí me encanta é o de Familia Educa. O de Familia Educa traballamos ca Fundación Amigón. Entonces, aí se traballa en dar clase aos nenos para esos pais que non teñen como enseñarlle aos seus rapaces ou que teñen problemas e que pasan a tarde sós, ali van e se forman. Estaba posta en San Luis Gonzaga, pero ano pasado empezaron aquí no Pilar por ben de Don Severino, e no primer mes xa tiñan 35 persoas. Entón, non solamente fan apoio escolar, fan colonias urbanas, fan multideporte, fan taller de autoestima. Cantas intervencións fixemos? De sesión de intervencións, 1250. E ano pasado, 350 menores e 250 familias. Entonces, bueno, é descoñecido, pero, sin embargo, ahora mismo acabase de formar un grupo de deportes que se chama A Pegada, que se formou a través de Parroquia de San Antonio. Entonces participan en judo, en baloncesto, en fútbol. Bueno, pois xa temos un equipo formado aí enorme de xente. Outro día daba gusto as fotografías, a xente cos seus trajes de judo que teñan todos os rapaces, están conseguindo cantidad de cousas. Bueno, pois é darlle na campaña ahora, cando se marchan de vacacións, van a hacer deporte tamén. O sea, está cerrada a parte de educación, pero, sin embargo, sigue co deporte. Logo, unha cousa que a mí me satisface moitísimo é a campaña escolar. Este ano na campaña escolar chegamos, o ano pasado chegamos 820 tantas mochilas para os rapaces, pero mochilas cheas con todo o que necesita o rapaz, menos os libros, porque cada un ten un libro distinto. Pero por edades e por demais, este ano xa fixemos 900 e pico mochilas que se lles entregaron aos pais e foron 419 familias. E agora estamos empezando a campaña de Reis Magos, con xuguetes novos, que eu sempre digo xuguetes con papel de celofán postos, porque os nosos rapaces, os rapaces que necesitan os xuguetes, teñen que ser igual que todos, con un xuguete novo. Entonces, o ano pasado foron 835 familias. O sea, que é un exitazo. Nese sentido, don Severino, se cadra o traballo dos sacerdotes, agora xa vostede como vicario, é fundamental porque ter toda esta información tamén lles axuda a canalizar. Sí, eso é así. O sacerdote non está implicado directamente nas Cáritas parroquial, está sempre por atrás, vendo, axudando se hai algunha implicación, algunha dificultade, todo eso, pero nós temos que ter información para saber canalizar as cousas. E desde as Cáritas parroquiales tamén se pode orientar hacia estos lugares, ¿no? Estos que comentaba antes o presidente de Cáritas daqui, que veñen porque aquí a xente chega a pedir, non e algunhas, ao mellor, ten esa cousa de pedir, ao mellor non é diñeiro que necesitan, nin é, ao mellor, un material, sino, ao mellor, aí entra tamén, ao mellor, canalizar para poñerse en contacto con estes colectivos ou con outros colectivos que necesitan eles. Ahora mismo, na terceira planta, está desarrollándose aí cada luns ás 5:30 da tarde, e xuntamos un grupo de persoas que estaban solas, que un pouco imitando a Acompáñote,
Eu tamén escoiteillo a uns médicos que están facendo tamén este tipo de traballo, pois ao mellor non coa carga que lle damos nós desde Cáritas, pero unha carga social e todo iso. Unhas fan unhas merendas, como é o noso caso, unhas merendas sobrias, porque o que interesa aí é, digamos, que se sinten acollidos, que falen entre eles, que se intercambien os teléfonos, que se visiten, que se chamen, etc. E despois outro tipo de axuda así necesaria é pois canalizarse. Mira, o teu problema non o podemos abordar nós desde aquí, o teu problema vai máis alá, e entonces poñer en contacto con Cáritas para que o dirixan a Violetas, e ti tens que buscar aí unha maneira de formarte para logo encontrarse un traballo e todo eso. As persoas que van a casas particulares, que internado ou externado, que que teñen que facer as comidas ou ter as casas limpias, planchar, todo eso, que hai xente que ao mellor non, elas saben do seu país, pero daqui non. Entonces teñen que pasar por uns cursos educacionales, e os que teñen verdadeira necesidade e interés van. Eu aí teño unha anécdota moi curiosa, que eu fixera aquí unha reportaxe vindo a ver un pouco como era o reparto de alimentos, e encontreime que estaban repartindo fabas e garabanzos e ninguén os quería os garabanzos, e dixen, por que? Chegueime, pero por que? No, es que estos no cuecen, eran africanos, estos no cuecen nunca, claro, non nos poñían a remollo, non? Entón, bueno, a min chamoume moitísima atención, porque claro, estamos falando de xente que ven de outras culturas e outras formas. Temos connosco tamén a Teresa Liz. Teresa Liz está traballando tamén con Cáritas. Cal é o traballo de Teresa? Bueno, mi trabajo es ya Cáritas parroquial, ya es en el Pilar y en o Nadal do Señor. ¿Qué quiere decir? Que es como un brazo de Cáritas interparroquial. Entonces, allí se van las familias, porque cada parroquia tiene un grupo de calles que son las cercanas a la parroquia. Y entonces esas son las que, por así decir, como si nos tocaran a nosotros, ¿no? Entonces, la gente que vive en esas calles, pues se acerca a... Cuando tiene algún tipo de necesidad, como bien comentó antes don Severino, cuando vienen de fuera o alguien les comenta, se acercan y lo primero que necesitan es verdad, es escuchar, es un poco tú hacer de psicólogo, de que cómo vienes, dónde vives, qué haces, que no, es que no consigo nada. Entonces, de entrada, también nos comentó antes don Severino, lo que sí yo siempre les digo es que ellos, Cáritas, una de sus labores es que nadie pase hambre. El hambre quede erradicada para Cáritas. Y entonces tenemos esos vales de la cocina económica y entonces se los oferto. Y mientras no llegan, porque claro, para pertenecer a Cáritas interparroquial, claro, se necesita un poquito de papeleo, porque también en la vida a veces hay alguna picaresca y entonces pues se necesitan unos papeles de asistencia social, conforme ellos necesitan de una ayuda. Que estar censados aquí, en tu parroquia, etcétera, etcétera. Y entonces mientras consiguen esos papeles, pues se les facilita lo de la cocina económica. Y cuando ya ellos pasan un tiempo y han conseguido los papeles oportunos que se mandan a Cáritas interparroquial, entran dentro del apartado, bueno, pues de la bola de Cáritas. Entonces allí depende de la ayuda, la que damos mayoritariamente son unos vales para ir al economato, a un economato
que hai varios en Coruña. Que os puxo un funcionamento Cáritas, Sí. que foi unha iniciativa prácticamente pioneira, aquí non, bueno, en Galicia pioneira, pero había moi pouquiños a nivel de toda España, Sí. donde se evitaba o reparto, entendo eu, de alimentos e que van co seu vale Y van a coger ellos los alimentos que ellos que precisan. Justo. Y entonces esa es más o menos la labor. Luego llegan también y te pueden comentar que necesitan, bueno, si hubiera ropa de cama, y entonces haces como una desviación a Cáritas Interparroquial, bueno, la zona de atención primaria en el Sagrada Familia, y entonces o enseres o a lo mejor ayudas, a veces no les llega el dinero para pagar las habitaciones y vienen reclamando ayudas, gafas que a lo mejor quieren cambiar. Teresa, a maioría polo que estou escoitando é xente que ven de fora. Sí. Neste momento en Galicia, digamos que son os menos os que poden acudir a Cáritas. Yo en Cáritas El Pilar y o Nadal do Señor tenía una familia española que ahora están cobrando ya la jubilación y entonces ya dejaron de venir, pero la mayoría son peruanos, venezolanos, colombianos y tengo algún marroquí, pero básicamente más venezolanos y peruanos a día de hoy. Neste apartado gustaríame moito falar con Antonio Castro. Antonio Castro tamén evidentemente está traballando en Cáritas, está traballando nas parroquias, ele é un gran organizador de eventos, ademais ofrece seguridade porque Antonio tamén foi policía. É xente perigosa, Antonio, a que ven de fora buscando axuda e todo isto. Como valoras como policía, non como persoa de seguridade? Bueno, podo comentarlo como eu levaba pues como 10 anos en Cáritas, non? Empecé, ahora estou pues nunha labor de economato. Estou nun economato en Reyes Magos, le vamos a ter que ver os Reyes Magos que estamos aí. Claro, aí encontras de todo. De alguna maneira, somos un pouco parachoques de aquí de Eduardo e tamén de Teresa, porque os vales que nos traen sempre son insuficientes. Claro, ven con un vale de 10, 15, 20 euros, empezan a comprar e chegan á caixa para comprar, a mitad das cousas volven para atrás, porque non chega o saldo que teñen. Entonces aí encontras, cando eu empecé, pois había 50, 60 personas. Eu traballo en Reyes Magos, vou para ali, somos un equipo de 10, 12 personas, os jueves pola tarde onde estou eu, a coordinador de nosa coordinadora que Virginia, e bueno, pero ahora antes éramos 50 ou 60 cando empecé, pero ahora todos os jueves cando terminamos facemos un reconto, ao menos facemos 100, 110, 120 personas en 3 horas, en 3 horas, que ao final son as 8 e non damos terminado para a xente que hai esperando para comprar. Entonces, claro, o que dices, un 95% das persoas son todas non son aquí, son estranxeiras de todos os países. Te ves un pouco, claro, ves a necesidade que teñen e que che veñan con un vale pequeno, que non teñen máis que por un pouco de aceite, uns huevos, e claro, che doi o corazón. Entonces, a veces pasas mal por non poder axudar máis de outra maneira. E é xente agresiva, Antonio? É xente que vai con certa carga de agresividade ou non? Bueno, non é agresividade, pero xa che exigen xa cousas que ti non lle podes dar, pero che exigen xa, a veces como quen dice, porque isto non me chega, isto non me chega para nada, isto non me vale para nada. O sea, exigíndoche algo que realmente dixe, mire, isto nos é o que lle poden dar. As parroquias son insuficientes para darlle máis a usted do que lle leva. Creo que fan todo o que poden. Iso, de alguma maneira, é a miña labor. Eduardo Pereira é compañeiro tamén de Antonio, leva moitísimos anos en Cáritas, sabe moi ben, estudia moi ben o perfil de cada persoa. Pode haber algo de picaresca, Eduardo? Bueno, sempre houve picaresca. O que si non máis nos mata a nós é que de todo o que tiñamos foron nos sacando cousas.
Entonces temos que valernos, nós mismos temos que valernos de don Severino, a veces para completar cousas para darlle a xente. Sacaron os alimentos europeos, non nos dan nada. E todas esas cousas axudábanos moitísimo, porque tiñamos leite, aceite, etcétera, etcétera, e eso cubríanos casi 4 meses de reparto para a xente. Ahora, eso todo desapareceunos. Ahora temos que librarnos de outras cousas e buscar outras cousas e outros medios para poder complacer a xente. Mismo nós aquí temos que, vamos 2 veces ao mes por fruta, que temos que pagar os portes, temos que pagar unha serie de cousas para poderlle dar algo máis á xente. Si non, cada vez hai menos. Menos diñeiro, menos cartos e menos todo. Gracias a don Severino, que a veces teño que dicir, isto vai moi mal, que vamos ter que andar pedindo por aí por as portas. Loli, neste sentido, a Coruña, que falamos dos economatos, que foi un invento maravilloso que se quitou a xente de estar nas parroquias facendo cola, cantos economatos temos na Coruña neste momento, funcionando, abertos? Ahora mesmo temos 3. O problema é que o ano pasado estivemos solamente con 2, porque o economato de Bellavista tuvo unha inundación, encontramos que estaba pagándose un alquiler moi grande, con ese alquiler podíamos axudar a moita xente. Entonces, gracias ao arzobispado, conseguimos o economato da Resurrección do Señor, que é un sitio fabuloso, grandísimo, encima ten unha ventaxa, que a xente pode aparcar, que moita xente ven con coche e ali hai onde aparcar, cousa que en Bellavista non había para aparcar. A parte dese, hai o de Reyes Magos e hai o de Avenida de Hércules, que queda no outro extremo, pero que tamén se usa 2 días a semana. Seña que, a ver, hai ahora mesmo 3 funcionando. E agora que estaba Eduardo falando do tema das axudas europeas e todo eso, que escasean, evidentemente, como está todo, como arregla Cáritas para encher eses economatos? Con cartos. Con cartos, cada vez gástase máis porque non queda máis remedio. Ou enches aqueles neveras e caixós de cousas, ou senón non tes para darlle. Entonces, bueno, pues non queda máis remedio porque tamén o banco de alimentos tamén lle dan menos. O sea, o problema é que as subvencións baixan, as donacións baixas, entonces todo eso vai intentando paliar, poñendo encima da mesa máis axudas que podamos poñerlle hasta onde cheguemos. Como é a resposta don Severino digamos, da xente que ven ás parroquias e que colabora e que de alguna maneira, como é? A resposta da xente é boa, porque se comparamos unha colecta dun domingo normal coa de Cáritas é 3 veces máis alta. Pero claro, nos movémonos nun barrio, os nosos barrios son parecidos uns aos outros, quitando o que son máis onde vive a xente que ten un poquinho máis de poderío, onde hai xente que dá donativos, todo eso. Pero o que xuntamos no primeiro domingo, pois a xente ten digamos, conciencia do da caridade. E sí que a colecta sube casi 3 veces máis, porque se as nosas colectas dos domingos son baixas, e a de Cáritas sigue sendo tamén baixa, pero é 3 veces máis. E despois Cáritas ten desde hai moito tempo, cando vin, impresionoume o ben que levaban Cáritas, porque nos damos un pouquiño da nosa colecta, un tanto por cento moi baixiño, pero outras recibimos a cambio cando fan cando fan as Comunidade Cristiana de Enes, pois nós somos dos que recibimos non poñemos, o sea, que hai esa distribución das parroquias que xuntan máis,
para as que xuntamos menos. Si non seríanos imposible. Nos acabaríamos a nosa colecta, cando ven a xente, acabaríamola cando ven 10 ou 12 ou tal, xa teríamos que parar de dar. Entonces así non, porque nos dan unha parte, Cáritas reparte dos que teñen, dalle aos que non teñen, dunha maneira proporcional. Eso vai un nivel de puntos. Nós somos, creo que somos a parroquia que temos máis puntuación, a puntuación máis alta, 20 puntos. Faríanos falta 40. San Francisco Javier. San Francisco Javier. El Pilar no. El Pilar no. El Pilar no. Bueno, claro, no se puede comparar. El Pilar vive gente con otro nivel de gente. Aunque ahora, como el Pilar tiene esas zonas del polígono, tiene por ahí, y ahí vive gente. Por ahí vive gente, y entonces la Cáritas de Pilar va aumentando también. Y hay otra cosa en contra en Cáritas del Pilar, que es que la gente del Pilar practica menos. Tiene menos una praxis religiosa más baja. Y entonces la colecta es también más baja. Aquí en San Francisco, como no es que practica al 100%, pero claro, aquí hay 4 misas, la mayoría están llenas. Claro, y entonces, yo digo, nuestra economía es pataconera, es de mucha moneda, pero a base de mucho, vas juntando. Si no, ¿cómo mantenemos nosotros todo esto? Aí tamén eu entendo que, non sei que o mellor Loli evidentemente ten máis información, pero aí tamén entendo eu moito o traballo do sacerdote, non? Quero decir, unha igrexa está con 4 misas e está a tope, e outra igrexa ten 2 misas e casi non vai ninguén. Que pasa? Pois, bueno, hai zonas de... Isto xa é como vicario, non? Xa non é como... Eu comparo as dúas, o Pilar e San Francisco. E no Pilar hai menos práctica religiosa, e sálvase moito porque vai xente daqui ao Pilar. Como están tan cerca, ainda vai reforzar a xente daqui, vai reforzar a xente do Pilar. E tamén aí xogamos tamén con eso, que o Pilar ten menos demanda no sentido de Cáritas, inda que, como decía Teresa, subiu porque hai ese tipo de personas que se nos colocan aí nesas casillas que son ou non casillas, casas bellas, por aí están, porque o locales de las propias empresas que ahora no trabajan y que habilitan habitaciones y alquilan por habitaciones. Eso es lo que me dicen a mí, claro, que alquilan por habitaciones locales que a lo mejor antes era colchonería, no sé qué, y entonces lo dejaron y fan habitacións e van recolocando. Como ven isto dende Cáritas, Loli, e que está dicindo don Severino, non? Ese cambio, agora estamos falando de 60 igrexas, Coruña, Arteixo, entón eu supoño que aí, si eu agora como xornalista o estou notando, como notan dende Cáritas esa colaboración, esa empatía, digamos, dos sacerdotes? A ver, hai de todo. Eu creo que os sacerdotes, igual que as persoas, cada un somos de noso pai e noso nai. Entón, cada un traballa dunha forma distinta, uns ven ben a colaboración, outros nos ven tan ben. Entón, aí non nos podemos meter. O sea, eu creo que o que tratamos é colaborar e axudarnos todo o que poidamos, pero cada un como é, non queda outro remedio. Eu non teño que dicir que fulanito non colabora. Eu teño que axudarlle cando poida e como poida, pero non nos queda outro remedio, o sea, non consiste en botar pedras contra ninguén. Cando falamos de xente que vai a estes centros e que se vai formando para acceder ao mercado laboral, entendo que toda a xente moi xoven, a xente que ven de fora. Sí, a maioría sí, pero tamén hai xente maior, hai cursos de formación que hai xente maior. Eu creo que a maioría son estranxeiros, eso sí, pero bueno, hai tamén xente maior, xente que no seu sitio, no seu país venderon todo, viñeron para aquí con a mão diante de outra, e que intentan traballar, incluso con carreiras universitarias no seu país, pero que aquí non lles dan os títulos que teñen ali, non nos poden conseguir para presentar aquí, moitas non poden aplicar. Outro día eu estive con unha rapaza que é médico, entende? Estaba facendo un curso de formación de caixeira para o campo, pero ela o que intenta é, cando poida,
Ir ao seu. Ir ao seu, pero claro, que non queda outro remedio. Empezar, digamos, prácticamente de cero, non, don Severino? Aquí hai xente que ven á parroquia para empezar de cero. Hai persoas que veñen con non traen nada, o sea, é fiarse totalmente da providencia. Eu, desde logo, algunha vez que me cheguen a luz por aí, e poñerme no sitio deles, temblaría, porque hai, estou pensando aí nunhas familias cubanas que eran 6 ou 7. Claro, tamén quen lle abra a porta a 6 ou 7 personas nas túas casas, porque eles viñeron pois fiados de outras persoas que os podían coller. Claro, aos 2-3 días dixeron todos xuntos non. Entonces, a ver, a donde van? Pois, entonces, aí teste que... Bueno, pois a ver, pois se non nos collen a dous, a ver se collen polo menos a un par deles, e lle buscamos algo para os outros e tal e cual. Pero bueno, a verdad que con dous hai unha casuística que é infinita. Teño na imaxe un día que veu un matrimonio con 3 nenos, e entonces eles traían 700 euros, pensando que tiñan resuelto varios meses. Pero que, ademais, hai xente tamén sin conciencia, xente nosa, sin conciencia, que lle alquilano, e cobraron unha barbaridade, e despois, como eran moitos, dicían, no, al servicio a la calle, ou cosas desas. Hai de todo, hai de todo. Os abusos tremendos. Sí, Eduardo, neste sentido, cal é esa aportación que ten? Hai unha cousa moi curiosa. A mí gusta me preguntar moito. Os que veñen. Hai moitos que son musulmanes que veñen aquí. Entonces pregúntanlle por que non van a pedir a súa iglesia. ¿Por qué vienes a la iglesia? Si no eres católico, ¿por qué nos vienes a pedir a nosotros y no vas allí? Dice, porque allí solo me dan malos consejos. Pero sí, tal como yo estoy diciendo. Preguntas a moita xente, porque hai moita xente da que ven aquí, date de cuenta que temos máis de 100 e pico de familias, hai moito musulmán. E o musulmán dice, por que vienes a pedir a unha iglesia católica? ¿Por qué no pides dice, porque allí cuando vamos solo nos dan malos consejos. Malos consejos. Bueno, eses malos consellos que poden ser, Eduardo? Que vayan a Católica. Que vayan a Católica para comer e aquí para orar, ¿no? Intervenir porque en eso, pero moitísimos, Moita xente dice, entonces, ¿por qué no vienes a misa el domingo? Dice, no, es que yo soy musulmán. Ay, pero para pedir no eres musulmán. Hai un filtro, Antonio, ten que ser tremendo, non? Ese filtro, non hai filtro, claro. Caritas, pues dáselle a todo o mundo e xa está. Todo o mundo igual, exactamente. No, si traemos papeles que exigimos, pues ten direito como todos os outros. Claro. E aí nese sentido, pues nada, vese de todo, non? Supoño que no economato vese de todo. Se está vendo ahora personas moi maiores, más que nada ahora personas moi maiores, xa, pois que che dan un pouco de pena de a onde van estas personas e non teñen nada. Claro, quixeras axudarlos de outra maneira, pero te ves impotente, non podes. Algúns integranse, cheganse a integrar bastante si son católicos, quero dicir, son católicos, sobre todo latinos, integranse bastante nas parroquias, enriquecen as parroquias, enriquecen primeiro porque aportan nenos, e segundo, porque veñen tamén as mamás, os papás, e todo eso. Entonces, esa é unha riqueza para a Iglesia Católica. Eles non poderán dar limosna, non poderán tal, pero enriquecen humanamente, enriquecen. Aquí
pídenme os colectivos dos colombianos, os colectivos dos peruanos, os colectivos dos de varios países teñen, agora polas navidades queren ter os seus encontros entre eles, entonces veñenme pedir. Algúnas veces digo, pois este día non pode ser, porque xa o tengo os colombianos, ou xa os tengo os peruanos, celebran as patronas, celebran as patronas, a patrona de Colombia, o patrono de Perú, sí, de México, o patrono de Perú, que é o Cristo o Señor de la Misericordia, de la Misericordia, sí, a Nosa Señora de Chiquinquirá. Entonces, algunhas veces hai un país que ahora mismo non me sale, non teño seguridade, que veu hasta o cónsul a festa deles, non sabes? E veñen de lonxe, veñen de Ferrol, veñen de non sei que, e no Pilar, e ali fan unha festa tal. A festa cultivan eles a parte social, e logo aportan, traen cada un algo, como se facía antiguamente aquí cando se iba as merendas nos santuarios, de compartir, pois eles tamén traen cousiñas, cousas quentes, porque é hora no inverno, entón traen as súas manzanillas, as súas ervas, as súas cousas, e máis traen as súas comidas típicas. A min eu quedo un pouquiño ali para probar, claro, a mí eso non sabe nada, pero bueno, eu teño que decir que sí e tal, pero eu reconozco que son para nós unha riqueza, son unha riqueza, porque agora que hai tan poucos nenos e estos que hai non veñen, pois temos nenos da fora, temos moitos, e además veñen, eles teñen unha tradición de facer as primeiras comunións máis tarde que a nós, en ese sentido son lentos en todo. Entonces, ao mellor, pois, o que non queren quedar é sin facela. Este ano non hai moito que fixen a comunión a unha nena de 12 e unha de 19. E como a nai as vestiu de blanco para a comunión, eu queren que van vir así vestidas. Tiñan aí unha ferida de non poder facelo a súa edad, e entonces aí estamos preparando neles a tal, a cual, e bueno, aí cumplir a súa misión, porque senón quedelles aí unha ferida que non a sacan de encima. Bueno, que agora é realmente moi normal que veñan os nenos a bautizarse prácticamente camiñando. Sí, tamén. E as comunións xa prácticamente os 18. Sí, e confirmacións, bueno, sin bautizar, xente xa daqui, e xente da fora, bastante sin bautizar. De vez en cando esta parroquia ten tradición de bautizar adultos. Todos os anos bautiza adultos. E o bautismo de adulto leva consigo que bautizas, das a comunión e a confirmación todo na mesma celebración. Entonces, eso falano entre eles, falan entre eles, aí a ti atendente, ali vaite ali que ali tal. Claro, que eso tamén é outra, non? Que van, Loli, aí notase esa corriente de que falaba don Severino, non? Moi ben desa necesidade de que veña xente de fora porque nos enriquece. Quer dicir, aquí vamos a maiores, está a soidade, non? Que era o que se falaba antes tamén, non? O feito de que imos a maiores, non hai un relevo xeneracional potente, se non nos veñen de fora. Como se vive eso desde Cáritas, de formación, de axuda, de canalizalos ás institucións? Eso é o que máis se traballa desde atención primaria e tamén desde Violetas, son os dous sitios en que intentan canalizar, porque son a xente que nos ven a enriquecer. Dentro de pouco aquí non hai naide. Ou seña, se outro día, cando che digo que fomos a Pocomaco, necesitaban 500 persoas, sabemos que se podemos formar a 500 personas, a 500 personas traballan, pero son 500 personas de fora, porque aquí non as hai, entendes? Aquí todo o mundo estudiou, ahora mesmo non ten traballo,
pero tampouco fai outra E cousa. ao mellor un consello sabio, digo eu, vamos, visto desde o outro lado, non? O mellor tamén hai que empezar a mentalizar a xente daqui, porque hacemos traballo e non hai man de obra. É curioso. Bueno, pois o mellor tes unha carreira, non podes traballar da carreira que querías porque nese momento non... Pero o importante é meterte no mundo laboral. Porque o mellor estamos aí con esa pequena axuda e o mercado laboral cando chega temos 30 e pico de anos. Quero decir, se cadra ese consello sabio de xente como vos que observa moi ben o cambio social que se está producindo, non? Sí, pero é difícil chegar a eles. Hai unha generación que está prácticamente perdida. A xente que ten agora 30 anos está sin traballo, está sin nada, non vai ter unha jubilación. O señor, é terrible, pero como chegamos a eles? Eu quixera saber como poderíamos chegar a eles, porque non é fácil. Non é fácil. Resulta que eso está suplindo que xente que ven de fora. Pero é terrible ver que non hai traballo, que ti buscas unha persoa agora para traballar na tua casa, e como non colles a alguén de fora, é moi difícil encontrar a alguén de aquí que te quera vir a traballar. Entonces, por que pasa eso cando antes non pasaba? O que vou notando eu é que me veñen preguntar moito si conozco unhas personas para traballar nas casas. Claro, xente de confianza, pídenche sempre. Que si é xente de confianza, mira, nos recibimos en Cáritas ou recibo aquí no despacho unha cousa para outra, pero, a ver, aí non detectas se é xente de confianza ou non. Pero, bueno, hai que ir dando pasos. Se sabe que poñer unha persona na túa casa, se é de fora, se é de aquí, porque daqui tamén hai personas que non son uns santos, é que ao mellor van a unha casa e rouban, é que ao mellor van a unha casa e non cuidan ben aos enfermos, que tamén nos hai, e sabémoslo, sabémoslo, con nombres e apellidos, sabemos. Entonces, vai caendo un pouco mito. A min agora xa non me din, bueno, que non sea da fora, agora xa hai moito tempo que nos coite, porque saben que hai xente da fora que cuida moi ben aos ancianos, e hai xente da fora que está facendo uns esfuerzos por aprender a cociñar como se hai que cociñar aquí, como é os gustos da nosa xente, e todo eso é que están facendo esforzos por aprender poder estar nunha casa e facer unha comida como a fai calquer persona daqui. Hai personas desas, hai outras que non, porque son máis cortas, non teñen hábitos desas cousas. Se cadra nese apartado que di don Severino, Teresa, é un pouco, se cadra, porque claro, é acomodarse a outra vida, outra civilización, outra forma de pensar, e esta xente que ven de fora, pois normalmente é moito máis lenta que a nós, máis, teñen outra forma, quero dicir, aí non é ni mellor nin peor, simplemente que é outra maneira, non? Entón, esa disposición que mellor temos nós, porque tamén o clima afecta, as condicións sociais afectan, quero dicir, como observan dende... Yo me estoy riendo porque yo hasta hace poco me dediqué a la enseñanza, ahora también estoy jubilada, y tenía un compañero que era muy simpático y nos venían niños de Perú, de México y tal, y decía, Teresa, ellos, pero mira, es que no... tienen el ritmo caribeño. Y me lo expresaba así. Y realmente tiene razón. O sea, es esa lentitud. Pero yo creo que todo ese tipo de personas, alguien que la sepa guiar y llevar, ellos responden. Lo que pasa que es verdad, tienen ese ritmo más relajado que el nuestro. Nosotros somos más fuguillas y hacemos las cosas mucho más rápido. Yo lo veo así. Y luego, yo esto de que los chicos ahora que no tenemos, que no están trabajando, yo creo que es porque en nuestro país aún están los abuelos y los padres que están aguantando de ellos. Tienen los padres sus, pues imagínate yo, que tengo ahora mi jubilación y que si tengo un hijo y no encuentra trabajo, subsiste
En cambio, ellos tienen que tirar para adelante porque no tienen a esas personas que aquí les respaldan. Entonces yo pienso que en Galicia está mucha juventud respaldada por abuelos y padres, viviendo en casas con hijos mayores. Y bueno, eso es lo que veo. Ellos, de todas formas, tú descubres quién es cuando los ves, la gente que ves más trabajadora de la que es más, que pasa más. Sí. Y yo siempre que lo veo, conmigo está mi marido, que hoy no pudo venir, allí en Cáritas del Pilar. Y yo siempre, y cuando lo veo le digo, ya verás cómo estas personas, cuando tengan los papeles, nos vienen a decir hasta luego y que gracias, porque eso sí, yo por lo menos los que tengo allí en el Pilar, cuando se van, siempre vienen a informarme, mira, muchas gracias, de verdad, por todo, por tal, nos ayudasteis mucho y tal, pero ahora yo ya tengo mi trabajo, mi marido también, muchas gracias, genial. Cuando fue lo de Navidades, que en la reunión de Cáritas lo dije, la mayoría yo les pregunté, ¿qué tal lo de las mochilas que os dieron? ¡Ay, de maravilla! Maravillosas. O sea que es gente agradecida. Viene, yo también le doy la razón a don Severino, que a veces dices tú, Dios mío, ¿cómo haces todo eso? Pero yo creo, don Severino, que es que de dónde vienen... No habían. Un día me dijo uno de Perú, que venían con una niña, trabajaban los dos. Él es arquitecto y aquí no lo reconocen los títulos, eso es lindísimo y tal. Y me dijo, vivimos mejor aquí sin trabajar que allí trabajando los dos. Sí. Porque claro, en el país, en su país no hay ningún tipo de ayudas. La iglesia allí tampouco poderá tener Cáritas, porque de que vai facer Cáritas. Claro. É unha reflexión a ter en conta, non, para para rematar esta reportaxe, Loli, esa mensaxe se cadra, porque a veces aquí decimos estamos mal, protestamos, os nativos, os galegos, os españois, e realmente seguimos estando moi ben en comparación, non? Ese cadra ese ánimo a esa xente que agora mesmo está vivindo dos pais, dos avós e todo isto, pois esa é unha reflexión moi interesante, non? Mandarlle esa reflexión, sobre todo, porque os pais vanse e os avós tamén se van, e logo quedas en 35 ou 40 anos en terra de ninguén. Aí. Xusto, a ver, eso é algo que a min me preocupa moito, porque creo que algo que a xente non o percibe porque ten as espaldas cobertas. Claro. Se non tens que comer, seguida a tua mãe dache o tupper, levas o tupper para casa, e veñen e levan e traen. Entonces, claro, eso non o perciben. Sin embargo, se ves a cantidad de xente que ven de fora, que están intentando con súas carreiras universitarias facer cursos de formación, que se meten en cociña, que se meten no que seña, de limpiadoras, do que seña. O ano pasado foron 800 e pico personas as que nos pidieron formación. Entonces significa que moita xente que ven e moita xente que ten necesidade. Pero que ves que se a xente de aquí vise eso, pois tamén podía estar facendo cursos de formación e cursos de limpieza e cursos de cociña, porque lle pedían moi ben. Pois con esta reflexión temos que despedirnos. Foi unha conversa moi grata, da que aprendemos todos e que esperamos chegar a todos vostedes, non? Porque aquí saíron temas moi importantes da solidaridade, de mentalizarnos en axudar ao país, en mentalizarnos de acoller a xente que ven de fora e, sobre todo, pois eso, ese cariño a Cáritas e a Igrexa, que fan un traballo inmenso e que moitas veces queda oscurecido, non? E que ten que haber reportaxes así para poñelo, darlle visibilidade. Eu quería facer unha pequeniña aclaración cando decimos que a xente de Cáritas e todo eso, a mellor algúns daqui non van, e Loli dicía que daba para os empobrecidos. É que había un refrán aí de collido da realidade,
que o mellor a xente que máis necesitaba axuda eran o que se chamaban os vergonzantes. Os vergonzantes. Entonces, por nada do mundo querían ir a pedir, nin que souperan que necesitaban nada. Entonces, eso Cáritas entendía que había que achegarlle a axuda dunha maneira moi discreta pola porta de atrás. Así como uns son moi carotas para vir, outros son moi vergonzosos para recibir, e incluso cando vais, pois non facía falta, tal e cual, e ao mellor lo están pasando moi mal.